Bos días, xente, comunidades, xente do mundo do coworking. Aquí son Manuel Puello. Como podes observar, son galego, sempre ten que haber algún galego en todas partes. En este caso, bueno, son o representante galego aquí no espacio de coworking do Beta Group. Eu estou aquí en Bruxelas, levo xa 6 anos. Dedícome a comunicación digital para asociacións europeas, para institucións europeas. Teño tamén proxectos culturais. Fun un dos que montaron hai 4 anos unha asociación cultural para a promoción da cultura galega, que se chama Couto Mixto de Bruxelas. E hai un ano montei un proxecto cultural chamado Open Kitchen, e que traballa no eido da cociña e da cultura. Entón, que ten un obxectivo que é abrir espazos na cidade. Abrir espazos á cidade dedicados para que a xente se poda reunir, poida escoitar algún concerto, poida disfrutar de cociñas que están preparadas con xente pois que non son profesionais, pero que fan ben, que teñen unha pasión por cociñar. Facemos un... Estou aquí neste espacio de coworking no Beta Group. Eu xa levo un tempo traballando en espacios de coworking, eu son autónomo, son freelance, gústame moito vir a traballar aquí. Sempre xurden oportunidades, sempre se coñece xente, sempre se xeneran boas sinerxias e boas colaboracións. En este en concreto, levo xa un par de meses. É un lugar agradable, hai moito emprendedor no eido das novas tecnoloxías, emprendedores en empresas de internet. Eso sempre ven moi ben, non? Porque sempre pois faz preguntas a xente, hai que estar sempre posto, non? Nestes temas, non? Que máis? ¿Cómo es la gente que trabaja aquí? ¿Qué hacen? ¿A quién has conocido últimamente? ¿Qué te interesa? ¿Sí? ¿Qué te ha parecido más especial? Por ejemplo, hay mucha gente que son desarrolladores de software, gente que trabaja con temas de Open Graph en Facebook, que coñecen código, ¿no? Que saben como funciona, como se pode integrar, por exemplo, unha web con Facebook. Son temas moi moi importantes. Y tú has estado ya en otros coworking en España, por ejemplo. Háblanos un poco de tu experiencia allí, de dónde has estado y cuáles son las diferencias que tú ves entre los sitios. Pois eu estiven nun coworking aquí en Bruxelas e tamén estiven noutro en Madrid. O sea, que este é o terceiro espacio de coworking no que eu estou traballando. Son diferentes no sentido de que teñen un perfil diferente da xente que traballa no espacio, ¿no? Por exemplo, hai espacios nos que se centran máis que se chaman emprendedores sociais, hai outros espacios que se centran máis en traballadores do sector das industrias culturais e creativas, hai outros que se centran máis en temas de emprendedores en internet. Por exemplo, este é un caso, ¿no? Xente que empezar empresas no sector de internet e novas tecnoloxías, ¿no? Último espacio, ¿dónde estamos? ¿Qué se hace aquí? Bueno, esto é moi importante, é un lugar moi importante nos espacios de coworking. É un pouco fomentar unha cultura do xogo, fomentar unha cultura de que o traballo tamén serve para divertirse, ¿no? E que
é que non son incompatibles o traballo e a diversión. É que, de feito, cando estás divirtiéndote tamén estás traballando. Por qué? Porque hai que xenerar espacios de intercambio informal de coñecemento. De aí poden sair tamén oportunidades. Dese intercambio informal poden sair oportunidades, ideas. Dese estado mental de relaxación xorden tamén ideas que poden ser interesantes para o desenvolvemento do teu traballo, do teu proxecto, do teu negocio. Nada máis, quería mandar un saúdo, unha aperta moi forte a toda a comunidade do coworking a nivel europeo. É moi importante o que estades facendo, é moi importante que se tezan redes, é moi importante trasladar un mensaxe de que isto está producindo un cambio real e que hai que trasladar este mensaxe tamén ás institucións, para que apoyen este tipo de lugares, porque son de verdade son lugares moi importantes onde se xenera valor, onde se xenera negocio, onde se xeneran relacións sociais e onde se cambian as cidades. Un saúdo e unha aperta a todos.